etcétera, etcétera. Pero a loita segue viva, activa e dando os seus froitos. Sen ela, nada do conseguido sería posible. Sábeno ben noutros territorios do Estado. Por iso é moi importante, temos que manternos unidos e combativos para acadar o obxectivo final de todas as plataformas: lograr que todas as persoas estafadas recuperen os seus aforros. Insistimos, non pararemos ata que todos cobremos. Non pararemos ata que todos cobremos. Non pararemos hasta que todos cobremos. Non pararemos hasta que todos cobremos. Para conseguilo existen moitas alternativas, sempre que haxa vontade política para poñelas en prácticas. A máis xusta e colectiva sería que o Goberno de Estado actual dono de Nova Galicia Banco e das outras entidades nacionalizadas a través do FROP e do Fondo de Garantía Bancario revise e rectifique as súas decisións e acorde devolvernos íntegramente os 564 millóns que nos expoliou coa quita. Existen tamén outras solucións posibles: que Nova Galicia Banco, agora que xa está saneada e xa obtén beneficios, negocie cos afectados a devolución dos seus aforros, ou que en último caso acceda a conciliar con eles en sede judicial. Que se promova unha resolución judicial que recolla colectivamente ou que individualmente veñen sentenciando todos os xuicios, etc. En fin, calquera medida pode ser válida sempre cando conduza a resolución xusta e inmediata desta estafa. Estafa que a día de hoxe aínda ten preocupadas e indignadas a miles de familias galegas que temos, a pesar das múltiples promesas recibidas, todos ou unha parte dos nosos aforros pillados neste fraude bancario. E dicímolo aquí, diante do edificio da Xunta en Lugo, para que as nosas demandas cheguen a quen corresponda, despois de abrazar andando a nosa milenaria muralla e no día grande das festas de San Froilán. Non pararemos ata que todos cobremos! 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 E saímos rematando, non sen antes facer unha mención especial aos pensionistas retornados que hoxe nos acompañan. Un aplauso para eles. Eles, elas, como nós, tamén son expoliados polo goberno do PP. Despois de verse obrigados a marchar da súa terra para gañarse a vida, mandar remesas de cartos para crear riqueza aquí e ter unha pensión froito do seu traballo e esforzo, o goberno español, en recompensa, trataos como defraudadores ou como delincuentes fiscais. Porque é unha inmoralidade facer requerimentos con efectos retroactivos, intereses de demora e ameazas de sancións aos pensionistas retornadas, mentres se conceden generosas amnistías aos defraudadores profesionais. Vos, como nós, tedes que organizarvos, mobilizarvos e poñerlle cara aos afectados. Se perseverades na loita con firmeza e coherencia, o goberno terá que mudar de postura e os vosos dereitos e intereses estarán moito mellor defendidos. Para rematar, unha, 100, 1000 veces máis, o motivo que nos trouxe hoxe a Lugo, exixir a devolución do 100% dos aforros a todas as persoas estafadas. E pedímolo con ese berro colectivo: non pararemos ata que todos cobremos! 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 Pois, sinto cortarvos, tiñedes moita ansia, pero bueno. Vamos falar dun tema un pouco máis mundano. Deixo-vos con o compañeiro Julio, que nos vai contar algunha cousa que está pasando e que seguramente sexa do vosso interés.